Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cexar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, Radio Intes! Iniciamos este ano novo, 2026, presentándovos o terceiro programa de Clementinos e Clementinas de primeiro de primaria. Un programa de radio que, como xa sabedes, traerá ata o noso cole as persoiñas máis sabias e máis entrañables de San Clemente, os avós. Nesta ocasión, coas súas vivencias, viaxaremos ao pasado facendo memoria histórica, para que hoxe e mañá non repitamos os erros cometidos noutros tempos. Estade ben atentos e atentas, pois hoxe contamos coa presenza de Ricardo, cariñosamente coñecido como Carducho, un aboíño da parroquia co que falaremos de cousas de paz. Adiante, cativada! Bo día, clementinos e clementinas. En este novo programa de radio, os nenos e nenas de primeiro entrevistaremos a outro aboíño con moito mundo. Hoxe teremos na radio a outro aboíño de San Clemente, ao noso prezado Ricardo. Hola, Carducho, benvido a nosa escola. E como estás? Vou tirando, vou camiñando cara aos 84 anos. Ben, Madre mía. Ricardo, o mes de xaneiro é un mes moi importante porque é un mes da paz, pero en España sempre vivimos unha paz como a que temos hoxe en día. non, tivemos unha guerra entre españois. Pelexaban uns españois contra outros españois. Déronse casos de pelexar entre familiares. Unha pena, houve moitísimos mortos. Ao finalizar a guerra, tivemos varios anos de medo e fame. A Garda Civil levaba algunha xente ao cuartel e aplicáballe un hábil interrogatorio. Ala, non sabíamos iso. E que pasaba ca xente tras unha guerra? A xente estaba triste, porque nas casas faltaban familiares que morreran na guerra, pais, fillos, irmáns. A xente tiña moito medo porque había persoas presas sin saber por qué. Faltaban alimentos e os poucos que había estaban racionados. Controlaban a cantidade que podías comprar. Eran moi caros e a xente tiña poucos cartos para mercalos. E daquela, os veciños de San Clemente podíades facer vida normal, quedar cos amigos, ir á escola. Vida normal, en canto ao traballo no campo, sí. A xente iba a traballar normalmente, pero as sementes e os sulfatos eran moi carísimos e difíciles de conseguir. Cos amigos podía estar, pero en grupos pequenos. Non se podía facer reunións de amigos. Tiñas que estar pendiente de que se era un grupo alto de xente, pois mandábante que se separasen os grupos. As escolas estaban abertas, pero moitos nenos faltaban casi seguido por ter que traballar nas súas casas ou ir ao xornal. A noitiña estaba prohibido pasear nos pobos. Prohibíanxo tamén. Vaya, e que opcións tiña a xente daquela para escaparlle á guerra? Opcións ningunha. Obligaban a ir á guerra. A xente que pudo excluíuse noutros países, ou sea, marchouse por outros países. Por exemplo, Castelao, Xigononeira e moitos científicos tuveron que fuxir da nosa terra por medo a que fosen matados. Agochábanse nos montes onde podían. Coñecín a moitos homes que, estando na guerra, disertaron, escapábanse para Túnez ou para Cuba. Na posguerra, moitísima xente emigrou por as Américas debido a moita fame que había nas casas. Polos anos de 1950, as cidades con máis habitantes galegos non estaban en Galicia, eran en Cuba había a Habana
En Argentina estaba Buenos Aires, Sao Paulo no Brasil, Caracas. Estas cidades, calquera delas, tiña máis habitantes que as cidades grandes de Galicia, como Vigo, como Coruña, fixarse. E que pasaba cos nenos en tempos de guerra? Como vos sentíades? Os nenos eran moi empleados nos traballos das súas casas, tanto no rural como na beira do mar. Outros nenos mandábanos a xornal para axudar económicamente as súas familias. Os nenos facían unha vida familiar, estaban moitas horas nas súas casas, non había diversión, non tiñan espectáculos, non había cines, nin había forma de pasear ninguna, únicamente se xuntaban cando eran o catecismo nas iglesias, estaban os rapaces xuntos, que era cando podían saludarse uns con outros, nas escolas. E para ir acabando esta entrevista tan emotiva, dixéronos que hoxe en día a cousa noutros países anda un pouco revolta. Que nos recomendarías ás novas xeracións para no futuro conseguir un mundo cheo de paz? Non ser egoístas, levarse ben uns con outros, non facer mal a ninguén, non necesitar guerras, non a guerra si a paz, e ter sorte de que ningún tolo de outras nacións, ningún político egoísta faga cousas malísimas, como está pasando hoxe en día, que dá medo. Moitísimas grazas, Ricardo. És formidable e foi un placer falar un ratiño contigo na nosa radio. Volve á nosa escola cando queiras. E paselle un saúdo a boa Xosefa e o gallá que os nosos desexos de paz faganse realidade. Gracias, moitas gracias, moi agradecido. Sondes fabulosos, sondes maravillosos. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, Na túa escola.